Pois continuamos entón con Xosé Emilio Vicente, que estudou xornalismo na Universidade de Santiago de Compostela e traballa como profesor no ensino secundario. Militou nos comités abertos de facultade, nos CAF e en Galiza Nova. En 2004 foi elixido secretario xeral de Galiza Nova e en 2016 foi elixido membro da executiva do BNG. Actualmente é docente de Xeografía e Historia no IES Alfredo Brañas. Como especialista nesta materia, darános hoxe a súa visión do tratamento da historia de Galiza nos currículos en vigor e que, bueno, do que xa se falou un pouquiño nas intervencións anteriores. Comezamos logo. Moi ben. Vale, moitas grazas a Cigansino, antes de máis, polo acerto na organización das jornadas e por convidarme a falar deste tema que xa saiu parcialmente na intervención anterior, no? Falando da cuestión medieval. Teño que dicir que cando me chamou Ana para estas jornadas hai uns cantos meses, a idea era facer un debate coa Xunta sobre o papel da historia de Galiza nos currículos. É unha pena que non puidesen vir, no? Precisamente agora que están tan preocupados porque o Estado publique o decreto cos currículos porque les teñen que adaptar, pois poderíamos contrastar aquí e ver que ideas teñen eles e como van integrar a nosa historia nese currículo, no? En todo caso, como a charla vai ser gravada, eu deixarei algunhas ideas por se as queren recoller e propostas que ademais despois podemos acrescentar no debate, no? Realmente esta pode ser unha intervención moi curta, no? Si vou intentar facer unha explicación de por que a situación a que é, pero si simplemente digo que a historia de Galiza, podría acabar no currículo oficial, podría acabar en 5 minutos ou en menos, no? Casi síntome tentado de dicir que se nos atendemos á literalidade do que temos, casi parece que somos un pobo sin historia, ¿no? Porque era a expresión desafortunada do por outra parte moi grande Federico Engels, ¿no? É dicir, en todo o currículo asúmese que somos incapaces de ser un suxeito propio, de ter unha vida política, cultural, social, autónoma, ¿no? Sabes que hai un obxectivo no ensino, polo menos marcado teóricamente, que ao acabar o sistema educativo, o estudantado ten que demostrar competencia plena nas dúas linguas oficiais, no? Supoño que un obxectivo tamén debería ser que ao acabar o sistema educativo tivese unha competencia plena, un coñecemento mínimo da historia do seu país. E podemos preguntar ata que punto se cumpre calquera destes dos obxectivos co sistema actual. Antes sinalaba Anselmo algunha das características da historia como ciencia social, que son moi coñecidas, no? Evidente que a historia sabedes que parte dos fragmentos do pasado, que son sempre, por unha parte, finitos, por outra parte, fragmentarios, por outra parte, escasos. Temos un pequeno arquivo do que pasou para construir unha historia desde o presente. Que esas probas teñen que estar marcadas pola necesidade, pola veracidade, pola coherencia e que temos que respetar o que algúns expertos chaman a frecha do tempo, no? É dicir, a historia avanza sempre desde un pasado que xa está pechado, que xa pasou, ata un futuro aberto, no? E descartamos a intervención da providencia, o destino, o determinismo xeográfico, non estaba nada previsto, non era inevitable que España se configurase nas fronteras actuais desde o principio dos tempos. Mais ao mesmo tempo, creo que os historiadores temos que ser conscientes de que non podemos limitarnos aos instrumentos, non podemos obsesionarnos só cos instrumentos, que é importante que sexan fiables, sino que temos que ter presente a necesidade de facer reflexión teórica, análise social, no? Hai unha obra moi importante de Fontana, que xa ten moitos anos, que se titula precisamente así, Análise do pasado e proxecto social, no? No sentido de que a historia é unha ferramenta tamén para construir o futuro. E isto explica tamén a utilización pública da historia. Podemos preguntar que utilización pública da historia se fai no sistema educativo, que desde logo un dos principais usos públicos da historia, porque conforma a identidade, e tamén no resto da sociedade. E despois, ao final, tamén falarei un pouco deso. Que acontece? Que estes principios están claros, no? Veracidade, partir dos fragmentos do pasado, respetar o tempo, pero a propia investigación histórica ten a súa historicidade e se desenvolveu nun contexto histórico particular, no? En particular, os historiadores nos séculos XIX e no século XX, cando se desenvolven profesionalmente, coincide co ascenso dos nacionalismos europeos, coa conformación dos Estados-nación, que en moitos casos pensaban que a historia tiña que facer unha nacionalización do pasado. É dicir, unha retroproxección do Estado-nación, no? Hai unha historiadora que escribe sobre os nacionalismos, francesa, Marie Fisch, que decía
que non é nada máis internacional que a formación das identidades nacionais, non? E vemos moitas similitudes, por exemplo, no que acontece na conformación da historia francesa, da historia alemá, como eles recurren significativamente a Idade Media, igual que a facer no caso español, para justificar a súa identidade. Isto non sempre é negativo, é normal que en cada época os intereses varíen, ¿no? Aquí vemos un exemplo na primeira conferencia. Nos non podemos dicir que, como sempre foi tradicional, que as mulleres estivesen excluídas de investigación histórica, como sempre foi así, pois imos respetar esta tradición. Non é correcto. Pero sí que é moi interesante reflectir sobre cal foi históricamente o papel das humanidades, ¿no? E no caso español en particular. Entón, hai moitísimos exemplos tamén sobre os debates e as polémicas que ten en cada país. Non entrarei en fonduras, pero sabes, por exemplo, que en Alemanha hai un debate recurrente sobre a Historiker Streit, ¿no? Sobre o debate sobre que responsabilidade tiñan os alemáns de a pé no ascenso ao nazismo, ¿no? Hai un libro de Goldhagen moi polémico que falaba dos voluntarios de Hitler, en Xapón sobre o papel do emperador o mesmo no ascenso ao seu totalitarismo, e como este foi restaurado despois da derrota de Xapón na Segunda Guerra Mundial, ou recentemente un tema que saiu á palestra pública foi o caso en México, o debate sobre a responsabilidade da coroa española, daquele momento da coroa de Castela na colonización, no xenocidio indígena, e se este debate se pode extender ata o presente e pedir responsabilidades ao actual reino español, ¿no? Entón, sempre a historia tamén, creo que era Croce quen decía que toda historia é historia contemporánea, ¿no? Porque evidentemente acaba incidindo sobre nós. Por outra parte, creo que sería un erro dicir que toda a produción histórica que se fixo en España foi nacionalizar o pasado, non o podemos reducir a eso e dicir que toda unha caricatura, pero sí te lo presente. E aquí hai unha idea que é predominante desde o principio, ¿no? É a continuidade inalterable da nación española, ¿no? E isto ten manifestacións ata no ámbito público. Habería moitísimos exemplos, Pois se collen aquí o Partido Popular aprobou en 2008 a seguinte ponencia, ¿no? Levos un fragmento. Este fragmento, desde logo, suspendiría en bacharelato, ¿no? Pero eles decían: la nación española, como realidade histórica e cultural, ten a raíz plural nos reinos cristiáns medievais, pero basease na herdanza da Hispania romana, visigoda común a todos eles, na unidade política que se estableceu de 500 anos pola integración destos reinos na monarquía de España mediante a unión das coroas de Castela e Aragón e o reino de Navarra. Bueno, isto vai en contra do currículo oficial, que fala expresamente da unión dinástica, e a unión do reino de Navarra, mellor non preguntarlles como pensan que se fixo. Vale, de onde ven este percorrido, ¿no? Eso que sigue presente no debate público. Supoño que máis dunha vez escritastes algún líder político dicir isto de que España é a nación máis antiga de Europa, que tamén é outro tópico que ven de aquí. Pois realmente como sempre, ten que ter algún momento concreto, que eu creo que podemos situar no século XIX. Hai un caso paradigmático que obra un historiador que se chama Modesto Lafuente, ¿no? Que Anselmo coñece moi ben, escribe unha historia general de España. Este é famoso porque, Anselmo dixo moitas charlas. Para que os fagades unha idea, colle un mapa árabe que poña claramente Jaliquia, e a traducción de Jaliquia, evidentemente, é Reino de León, non hai lugar a dúbidas, ¿no? Pois así o puso, ¿no? Entón, Lafuente tiña unha idea determinista e providencialista da unidade española, ¿no? Tan providencialista que el pensaba que estaba marcada pola xeografía, ¿no? É dicir, que a nación española tiña que ser aquilo que estaba comprendido entre os Pirineos e o Estreito de Gibraltar, ¿no? Evidentemente, ten que pasar por alto algúns accidentes históricos, como o caso de Portugal, ese reino que desaparece. A todo isto chegaba a dicir precisamente que Felipe II si pode ser nomeado auténtico rei de España, porque tamén era rei de Portugal, e isto se perdeu, ¿no? E, por suposto, moitos detalles máis, como que parte de Cataluña estivo no norte dos Pirineos históricamente ata onte, ata 1659, no Tratado dos Pirineos, pero ele asenta moitos mitos fundamentais, ¿no? El non inventa o termo reconquista exactamente, xa empezaba a divulgarse, pero sí que o desenvolve como elemento nuclear de identidade de España, ¿no? Un elemento, como sabes, moi cuestionado pola historiografía, ¿no? Non hai ningún lugar en Europa, no mundo, no que unha guerra dure 8 séculos, unha guerra de conquista. É moi difícil falar de reconquista, que se reconquista cando os estados que culminan ese proceso non existían anteriormente, sino que se van conformando ao longo do proceso, cando houve séculos de paz, cando houve alianzas entre reinos cristiáns e reinos musulmáns, e, moitísimas máis críticas que se poden facer, ¿no? A todo isto, as universidades actualmente sí que recoñecen maioritariamente que é un termo cuestionable, que ten unha carga ideolóxica, que o termo que pretende dicir é que a nación española xa existía
históricamente desde antes, que estaba asociado ao cristianismo e que se culminou despois dunha guerra de 8 séculos, que lembra ademais, por outra parte, que convirte en eternos estranxeiros a poboación musulmana, inda que esta vivise durante 800 séculos en parte do Estado español. ¿No? Pois, curiosamente, o termo dice que se cuestiona, pero, sin embargo, mantémolo nos currículos pois un pouco por tradición e porque xa estaba ali. ¿No? Eso explica que, por exemplo, cando impartimos esta materia en bacharelato, temos unha pregunta que é obxecto de pregunta naval que sobre a Reconquista, entón temos que empezar a explicación dicindo que o termo non é útil, que non vale para nada, que non debería estar ali, pero que o temos que explicar e temos que cinguirnos a estes conxuntos. Vale. Entón, de forma pouco sorprendente, la Fuente definiu estas narrativas, estas presencias e ausencias do medievalismo, ¿no? Tan importantes. Evidentemente, a ausencia de Galiza entre os reinos medievais, porque o reino de Galiza é un problema enorme para esta narrativa, igual que o de Portugal, o mito do Cid, a supremacía de Asturias, que sería aceptada voluntariamente por todos os cristianos da península, que despois se transforma na supremacía de Castela, e evidentemente o mito dos reis católicos, ¿no? O mito este da a familia feliz e a unidade nacional. ¿No? Isto, evidentemente, sí que tivo algunhas respostas. No caso catalán, o seu medievalismo sí que cuestionou desde o primeiro momento esta versión de historia medieval. Hai que ter en conta que eles tiñan unhas elites cunha maior conciencia nacional, tiñan máis institucións culturais e históricas que podían contrarrestar, e desde logo temos máis dificultades para contrarrestar, aparte nun primeiro momento o nombre de historia, sino inevitablemente desde o ámbito cultural e político, ¿no? Que dedicaron moitas liñas por Vilar Ponte, Vicente Risco, Castelao. Vale, por que falo de toda esta historia dun historiador anticuado do século XIX que quizás non deberíamos darlle máis importancia como anécdota, ¿no? Porque eu creo que este esquema xeral e estas ideas teñen máis vixencia do que nos podemos pensar, ¿no? Hai unhas notas críticas que escribe Keynes, o economista na súa teoría xeral. Ten un parágrafo moi divertido no que ele decía que as ideas dos economistas e os filósofos políticos, tanto as correctas como as erróneas, teñen máis poder do que comúnmente se entende, ¿no? E ele decía, porque as persoas máis pragmáticas, esas que vin falando que son librepensadoras, que están exentas de calquera influencia intelectual, ele dicía, son normalmente escravas de algún economista difunto, ¿no? Entón eu pregunto ata que punto as persoas que se creen máis a veces máis liberadas de calquer tipo de influencia, non son escravas de algún historiador difunto, ¿no? E o certo é que durante moito tempo, inda que a maior parte dos alumnos en todo o Estado español nunca oíron falar de La Fuente, afortunadamente para eles, pero sí que tiveron que enchouparse dos seus puntos de vista como se fose a verdade revelada. Vale. Entón, aquí temos que a historia na educación, que debería contribuir a formar críticamente a poboación, en moitos casos tivo como obxectivo divulgar unha historia oficial que codificaba, non, ainda que fose transformado, estes contidos que podemos definir como esencialistas. Esencialistas porque creen que existe unha esencia de España que se mantén inmutable ao longo do tempo. Non? E que ademais podemos percorrelos perfectamente. Non? Hai algúns pasos fundamentais e imprescindibles nesta narrativa que podemos recoñecer. Primeiro, o pasado íbero como antepasados de toda a nación, en a que non fose así. A conquista romana, sabedes que se interpreta como por unha parte, manifestación de resistencia nacional. Aí temos o mito de Numancia, Viriato e demais. Claro, podemos pensar de novo, pero isto son cousas do pasado, cousas do franquismo. Bueno, se ides algunha vez a Numancia, hai unha placa posta aí polo Exército de Terra en 2017 que rinde homenaxe a aqueles loitadores pola resistencia de España, ¿no? Comparando as misións que fai hoxe en día o Exército Español coas que facía este pobo prerromano. E por outra parte, a época romana tamén se entende que é a primeira unificación política de España ata o día de hoxe, ¿no? Cando realmente sabemos que Hispania como tal ni sequera era unha provincia romana, ¿no? O reino visigodo como unidade embrionaria de España, ¿no? Que teria calado a unidade territorial, a legislativa e a religiosa. Evidentemente, esquecémonos de que existían outras entidades na península, que dicir do reino suevo, que foi anterior, os bizantinos no sur, etc. O mito da perda de España coa dominación musulmá, que leva o que decíamos antes, a considerar que España é o resultado dun longuísimo proceso histórico no que veñen moitísimos povos, os fenicios, os gregos, os iberos, os suevos, os visigodos, no que todos aportan, menos os musulmáns, que durante 800 anos son estranxeiros que afortunadamente son expulsados, finalmente. A reconquista, que decíamos antes, como longo proceso para recuperar esta unidade que ademais ten que conseguirse o catolicismo.
a monarquía dos reis católicos como culminación da etapa anterior, como forza da unidade nacional, este feliz matrimonio que une os reinos, o esplendor dos Austrias maiores, o declive a decadencia nos Austrias menores, e vos fixades aquí, claro, sempre se fala da decadencia, no? do declive, e asociase sempre a perda de territorios. Non se menciona que, desde outro punto de vista, para aqueles territorios sucesivamente se van separando do xugo español, no? Os Países Baixos, as colonias americanas, estos son procesos de liberación, no? Realmente. Asume o punto de vista imperial. Ben, esta dimensión esencialista, evidentemente, cando alcanza o seu cenit? No franquismo. No? Pero estas construccións ideolóxicas foran creadas antes, evidentemente, e despois sobreviven en contextos formais e informais na educación. No? Lembremos que xa no século XIX todos sabemos que houve unha dificultade para construir un Estado nacional por parte dos liberais, cunha posición máis débil que a francesa, que estes liberais, esta oligarquía, vai sempre preferir o pacto cos sectores nostálxicos do antigo réxime, no? E vai desconfiar constantemente, presentemente, das masas populares, e cando este discurso españolista que se elabora no século XIX vai ter continuidade durante moito tempo. E aquí te creo tamén importante que, sin igualar e recoñecendo as diferencias ideolóxicas, existen coincidencias esencialistas tamén noutros sectores ideolóxicos, no? Mesmo institucións que intentan renovar a educación como institución libre de enseñanza e outras correntes semellantes, sigue existindo esta idea, esta interpretación do pasado en función da maior unidade alcanzada, da esencia nacional, etc. No? Pois, poño un exemplo no plano político, todos coñecedes que existe un himno da Segunda República, o himno de Rego, e aquí vemos estes elementos que están. O himno de Rego ten unhas estrofas que din: el orbe se admira y miran nosotros los hijos del Cid, ¿no? Aí temos o mito medieval do Cid, ¿no? E o mesmo podemos dicir o debate este clásico do medievalismo español entre Américo Castro e Claudio Sánchez Albornoz, que no fondo un debate sobre a esencia de España. Ben, avanza o tempo, o propio franquismo, sabes que hai un momento no que ten que iniciar a súa reforma, a súa modernización, no? Que despois vai ter a súa culminación na transición, e revisar un proxecto antimoderno que ninguén se podía tomar en serio. Nos anos 70 non podían ir polo mundo dicindo que a Providencia creara o Estado español e que había que añorar os tempos de Filipe II, do imperio no que non se poñía o sol e todo isto. E aí comeza unha reforma coa Lei General de Educación, no? Que suaviza este exaltado discurso imperialista que tiñan no pasado. Isto tamén é coherente co que estaba pasando no resto de Europa. Tamén cambiaron as historias de Francia e Alemanha, o que ten todo sentido. As burguesías de Francia e Alemanha enfrontáranse en dúas guerras mundiais, pero agora o contexto era moi diferente. No? Era o contexto da Guerra Fría, na que estas burguesías fan un pacto, involucranse na Unión Europea. Entón, en toda Europa fomentase unha historia que pon máis en común aqueles factores que eran común á historia europea. No? Pois no caso da arte, a expansión do románico, o cristianismo, o monasticismo, o gótico, etc. Vale. Entón, sí que é certo que, ademais, hai unha certa renovación de fórmulas adecuadas, gaña máis peso a historia económica, a social e a cultural, que isto dos grandes reis, dos grandes héroes, do Cid e demais, amplía... modifícanse estes contidos, no? E tamén gaña moita popularidade de outras correntes historiográficas europeas, pero é certo que o que non se modifica é ausencia de crítica discursiva sobre a construción nacional española. No? Desaparecen referencias máis tópicas, pero hai unha concepción tradicional dunha nación española que sigue persistente e que despois vai continuar. No? Nos 80 hai un proceso, como sabedes, de construcción diferente, de articulación territorial e política. Aquí comezan a aparecer tamén libros de texto con outras orientacións elaborados de Galicia, Euskadi e Cataluña, e aquí vamos ter unha constante tamén, que é a reacción conservadora. Vale, isto aparece cada certo tempo, pero xa daquela houve unha reacción inmediata na prensa conservadora madrileña, no? Que sabes que, bueno, isto aparece cada 2 ou 3 anos, no? Calculo ou menos, podemos ter algún periódico que colle algún libro de texto feito sobre todo en Cataluña, porque a situación ali é diferente, e fala, pois, unha historia fake do nacionalismo catalán. Pois eles falan dos catalán no Mediterráneo, non? Falan dos reis católicos que eran España, cuestionan principios fundamentais. E aquí houve unha reacción do goberno, que eu creo que é evidente, que se nos lemos os decretos dos contidos mínimos son tan exhaustivos que deixan moi pouca marxen para máis. Non? Entón, aí temos o gran truco, que no fondo tamén define moi ben como funciona o sistema autonómico, non? Coas leis básicas e demais. Vos tedes liberdade
para ampliar, para desenvolver os vosos contidos. Agora, aquí tes uns contidos que van desde a Tapuerca ao euro, aquí tes 300 contidos que tes que obligatoriamente incluir. Agora, a ver que engades ti, no? Claro, é imposible. Vale. Houve despois outra reforma educativa que a LOCSE do 90, no que o Partido Socialista intentaba bueno, por unha parte tamén modernizar o sistema educativo e por outra parte, como sempre, intentar ser condescendente, adaptarse ás presións da dereita. No? Ainda xe houve unha ofensiva neoconservadora inmediata contra esta lei. Non sei se algúns de vos lembrades, durante algún tempo había un programa de radio de a ultradereita que tiña unha sección de historia que se dedicaba precisamente ás supostas víctimas da LOCSE. Non? É dicir, que entendían eles por víctimas da LOCSE? Os estudantes que estaban formados no sistema educativo e que, en teoría, non coñecían xa nada da historia de España, no? Polo tópico este que seguro que escuitastes algunha vez o leístes na prensa madrileña, de que cada estudante estaba estudando os ríos da comunidade autónoma, sempre falando dos ríos, non sei por que esa obsesión coa hidrografía, no? co regime fluvial, e non coñecen nada do que pasou. E aquí comezou un debate recurrente que foi moi tortuoso, vale? E que evidentemente ten posibilidades de levarse á práctica cando o Partido Popular chega ao poder, no? Ali xa desde o principio a ministra de Educación, que daquela era Esperanza Aguirre, decía que quería reforzar as materias humanísticas, non quería reforzar as materias humanísticas, o que decía que había que profundizar para comprender e valorar o carácter unitario da trayectoria histórica de España, que polo visto non estaba ben garantido. Despois veremos como está no decreto actual. E chegaba a dicir, por exemplo, literalmente, que un alumno atravesaba por enteiro 10 anos de escolarización obrigatoria e que non escoitaría nin unha súa vez unha lección, nin sobre Xulio César, nin sobre Felipe II. Non sei que escoitaría, entón. Non? Neste debate sumáronse moitas entidades, como a Real Academia de Historia, que sabes que é unha academia fundada no século XVIII, que tamén parece sumida nun letargo eterno, no? Como un oso hibernando, e de vez en cando aparece precisamente para qué? Para reclamar a volta as concepcións máis anticuadas e máis superadas. No? Teño aquí unha declaración dun Eloy Ruano Benito, por exemplo, que decía que había que reivindicar, por exemplo, reclamar a monarquía asturiana do século VII, que era reivindicable da Hispania, cuxa saúde era declarada programa político do reino asturiano, a partir do grande Mostaza de Covadonga, que era a semente que había de fructificar. É dicir, a lenda esta de que a partir de Covadonga empezou a guerra de 8 séculos e logramos por fin recuperar a unidade nacional. Vale. Realmente este debate tivo moitísima presenza pública e centos e centos de artigos de prensa. Houve un comité que estuvo na reforma das humanidades, non chegou a bo porto porque, moi paradoxalmente, cuestións da política parlamentaria, o goberno do Partido Popular dependía naquel momento do nacionalismo conservador de Cataluña e do País Vasco, que evidentemente non estaba disposto a pasar por iso. Non? Xa como maioría conservadora no Parlamento, aprobaron unha lei de educación que tivo corta vida, porque despois chegou o goberno do PSOE e este aprobou outra. Mas, entre tanto trato parlamentario, avanza retroceso, a historia de España sí que seguía concebida como unha historia xeral desde a prehistoria. Vale, e aquí cando temos a implantación no bacharelato, que tamén é cuestionable, porque a historia de España é unha materia que abarca desde a prehistoria ata a actualidade, que está no último curso de educación previo paso a educación superior e que é preceptivo, ademais, para poder acceder á universidade. No? Claro, outra valoración que poderíamos facer, no? Nos que somos docentes, é se as persoas que fan, os expertos que fan estes currículos, coñecen realmente cales son as capacidades de rapaces de 17 e 18 anos. No? Porque estamos dicindo que nunha materia que ten 3 horas a semana, temos que partir desde a Tapuerca, temos que abordar todo o período medieval, o período moderno, e despois centrarnos ainda máis en época contemporánea, ensinarles a facer composición de texto histórico, e despois, como sabes, que adquira unha serie de competencias que están por ali, ¿no? Pois valorar o patrimonio, interpretación crítica, razonamento, etc. ¿no? Todo en 3 horas a semana, ¿no? Claro, e eu creo que todos entendemos, ¿no? Realmente non falta ser profesor, que calquer persoa entende que se nos ampliar os contidos equivale a ter menos profundidade, que non pode ser de outra forma, ¿no? Lóxicamente. Vale. Entón, neste momento, seguiu adiante a ofensiva conservadora e temos a gran lei de Wert, ¿no? A LOMCE, ¿no? O sea, todos coñecemos a súa intervención famosa no Congreso, no que quentándose nun debate, dixo isto, que a súa intención era españolizar a los niños catalanes. No? Isto nunha... Vale. E aseguraba, ademais, que a historia de España
tiña menos rango en Cataluña e que ademais os cataláns eran tan malvados que esa materia só chamaban Historia, en vez de chamar Historia de España. Curiosamente, isto empezara ao revés. Cando se implantou esta materia no bacharelato, chamábase Historia e en realidad o que se impartía era Historia de España. Moi curioso, non? Por a idea esta de que a Historia de España parece que coincide co universal, non? Outra pregunta sería se non tería sentido que en segundo bacharelato a Historia do Estado, como mínimo, se enmarcase na Historia Europea e na Historia Global, non? Sería lógico para ter unha visión completa da situación, sobre todo nun rapaces que estudaron a historia global dunha forma cronolóxica desde etapas educativas moi diferentes, non? Desde primeiro de eso non podemos comparar con 12-13 anos e evidentemente hai alumnado que escoitou falar da antigüedade clásica, non? Antes falaban Anselmo de Egipto, pero de Grecia e de Roma escoitan falar en primeiro de eso e ao mellor non volven a ter clase na vida deste asunto, non? Vale, ximos o currículo actual, que, como sabes, está matizado polo decreto da Xunta, no? 86-2015, no bacharelato, pois eu creo que sí que podemos ver signos de continuidade evidentes do esquema interpretativo tradicional da narrativa española, no? Pues, en teoría, este decreto di que a materia ofrece unha visión de conxunto dos procesos históricos fundamentais dos territorios que configuran o Estado actual español. Cando aparecemos nós, ao final, prestando, cando cumpra, unha especial atención a Galicia. E aquí temos o noso papel, que normalmente é complemento, cando se dá todo o demais, pois hai unha pequena mención a Galicia. Entón, que vemos? Reino suevo, non é mencionado. Contraste co visigodo, que ten un apartado principal. Reino medieval galego, sin presenza específica. Subsumido, como sempre, na evolución, organización política e Coroa de Castela. Formación da monarquía hispánica, terceiro bloque. Sin mención algunha a Galiza. Cuarto bloque. Contémplase o estancamento económico de Galiza, esa é a nosa referencia, que se contrapón o crecemento económico dos cataláns e da ilustración galega. Vale. E por último, temos a historia contemporánea, que sabes que é unha serie tamén de bloques, no que se traballa con composicións, no que temos algunhas mencións escasas a Galiza. No? Aquí temos uns epígrafes e contidos enormes no que de vez en cando se fala, no? Pois eso de a nosa industrialización que é tan débil, o lento desplegamento do ferrocarril, etc. E falase de expor o caso galego. O mesmo nos últimos contidos, no? O apartado referido a normalización democrática de España, integración en Europa, ¿no? Debería poñer en Unión Europea, pero pon así. Desde 1975 hai un contido que fala do período constituinte, entón ali que fala dos pactos da Moncloa, das preautonomías de Cataluña do País Vasco, e finalmente engade o caso de Galicia, como sempre, como último referente. ¿No? Vemos a diferencia ata nos estándares de aprendizaxe, porque nestes estándares, ¿no? Que supónse ten a súa importancia, despois requírese que o alumno ou alumnado describa o establecemento das preautonomías de Cataluña do País Vasco e que non comprenda o papel que pasou en Galiza, ¿no? Como se creou o Estado autonómico. Outro asunto interesante para min é a historia de Portugal, ¿no? Que é tan importante para nós que é significativo, ¿no? Claro, se vos pregunto, ¿no? Aparte dos que da esa materia, sabes, cando aparece Portugal nesta historia? Pois aparece no currículo no momento dos descubrimentos, ¿no? No ensino secundario, e aparece neste momento precisamente porque competía con Castela nas exploracións ultramariñas. Volve a aparecer no período entre 1580 e 1740, no que pertence á monarquía hispánica, e despois, como se independizan, pois volve a desaparecer ata o día de hoxe, de forma que para gran parte dos estudantes é un misterio que ese reino que temos ali ao lado. No caso da educación secundaria, xa sabemos que non existe materia específica, a historia vai se desenvolvendo en orde cronolóxica, unha historia mundial, e de novo nos temos pequenas acotacións, pequenos apartados sempre ao final do currículo. No? Pois, claro, no primeiro tramo, unha referencia a prehistoria galega, en especial os megalitos e os petróglifos, é dicir, os restos patrimoniais, cando normal sería falar primeiro desa sociedade, da súa economía, da súa historia, e despois falar destas obras. No? Ou unha parte dedicada á Hispania romana, pois un apartado dedicado á Galaequia e o seu proceso de romanización. Vale, o período medieval xa falamos bastante, no? Creo que aquí o currículo en xeral, no? E aí podemos falar moitos dos manuais, sigue preso deste esquema fundamentalmente incorrecto de reconquista e repoboación e que ademais é moi difícil de comprender que pinta ali o reino galego e como se desenvolve o reino galego. No? Terceiro curso é Historia Moderna, aquí hai que decir que sí que se acepta algunha crítica historiográfica, no? Por exemplo, a unión dinástica de Castela-Aragón aparece explicada como unión dinástica. Aquí poderíamos preguntar tamén cal é o peso dos usos informais e do resto de
de usos públicos da historia na sociedade, porque eu estou seguro que case todos os profesores, no, deberíamos explicar que isto é unha unión dinástica, que os reinos seguían sendo diferentes e, sin embargo, aqueles alumnos que teñen algunha idea do proceso, en moitos casos, sí que parten da premisa que desde aquela eso xa era España. No? Vale. E, finalmente, no cuarto curso, sabes que tamén un curso moi extensivo, desde toda a época contemporánea, desde as revolucións burguesas ata a actualidade, as 2 guerras mundiais, Revolución Rusa, descolonización, e apenas, e polo medio hai que introducir contidos sobre a Segunda República Española, a Guerra Civil, o éxito da industrialización en España e en Galiza. Vale, en contraste, que ten a historia de Galiza? Non sabemos que a nosa historia, a nosa identidade nacional sempre se fixo desde un proxecto minoritario, que ainda hoxe compite con outro hexemónico, que non temos un Estado detrás, que ademais os medios de socialización alternativos, os medios de comunicación, o deporte, a cultura, son máis débiles. E no caso concreto do ensino temos unha presenza moi reducida. É certo que hai unha materia no bacharelato, que mencionaba antes Anselmo, Historia e Xeografía de Galiza, que é optativa, ten unha carga de 2 horas, que nin sequera é materia de examen ABAU e que en moitos institutos non chega a impartirse. Por lo menos no noso non logramos nunca que se chegase a impartir para facer grupo, porque compite co resto de materias optativas. Existe outra que ainda poden pedir os centros, que esta que se mencionaba antes, de patrimonio artístico e cultural. Claro, podemos preguntar se isto é coincidencia, se hai algunha obsesión deliberada por esta situación. Creo que teño a resposta e podemos entender que andamos casos parecidos. O noso centro é un destes, por exemplo, nos que se un alumno ou alumna quere estudar robótica, sabe se ten que compaxinar con religión, para que cadren as horas. Seguramente outra casualidade. Entón, con este contexto é imposible profundizar en fenómenos fundamentais para comprender o noso país. Fixen unha pequena lista de fenómenos que poden pasar por alto completamente na educación dun alumno no noso país. Pois, a importancia da sociedade castresa, a marxe do debate sobre o celtismo e demais, pero que importancia tivo esta sociedade e ata a súa utilización, despois na definición da nosa identidade, na conformación da nosa identidade cultural, o espazo atlántico e demais. Como se pode explicar unha persoa galega que pase polo ensino obrigatorio? Porque existe un festival celta, música celta, que relación ten con o noso pasado. Evidentemente, a revisión profunda do esquema medieval, na que non me extendo. Como se insertou o reino de Galiza na idade moderna? Este reino como tan populoso en comparación cos demais, como foi sometido, expoliado polos señoríos nobiliarios, como funcionaba a súa institución representativa, as xuntas. A cuestión da industrialización de Galiza, máis aló dos tópicos, estudada por Xoán Carmona e outros autores, que non podemos permitir que o alumnado saia das nosas aulas pensando que nunca fomos un país industrial ou que nos industrializamos só a partir da segunda metade do século XX. Hai que comprender por que chegaron os cataláns á costa, coas pesquerías, o inicio das conservas, por que o primeiro alto forno do Estado español foi do Marqués de Sargadelos, por que o punto de partida tan bo e como houve despois un distanciamento posterior da carreira industrial. Cal foi o papel real da sociedade rural neste país? De novo tamén fuxindo dos tópicos. Que non pensemos que no campo sempre houve caciquismo, individualismo, campesiños conservadores e falar das loitas campesiñas, do agrarismo, da innovación, etc. A dimensión reais do alzamento franquista, fronte ao tópico este de novo da sociedade reaccionaria, de que si Franco era galego, de que se aquí non houve guerra, explicar como era a sociedade galega na que a maioría das cidades tiñan alcaldes republicanos e galeguistas, na que se produce un auténtico xenocidio dunha xeración e na que, a pesar diso, mantense a resistencia activa máis importante contra o fascismo en Europa por medio da loita guerrilleira máis prolongada. Como evolucionou a cuestión nacional galega a partir da toma de conciencia dos problemas sociais e económicos, a nosa historia. Por último, se pensamos que a historia debe chegar ata a actualidade, e de feito así o poñen os currículums, creo que de alguna forma teríamos que traballar nas nosas aulas as transformacións socioeconómicas nas últimas décadas, co seu balanzo contradictorio, a terciarización profunda, a industrialización que tivemos, a urbanización masiva que fai que hoxe en día seamos unha sociedade maioritariamente urbana, unha estructura socioeconómica de asalariados completamente distinta á anterior, e isto con consecuencias enormes sobre a identidade. Entón, precisamente estamos nun momento de definición dunha nova lei que chegará a un novos currículos
E tamén nos podemos preguntar que futuro ven aí. Non? Pudimos coñecer recentemente o rascuño o novo currículo para o bacharelato, no? Que non ofrece demasiadas expectativas, polo que lín. No? Falase dunhas competencias específicas, parece un currículum casi elaborado da transición, no? É certo que sí que dá certa concesión á diversidade, a afirmación de que existe un problema nacional no Estado español, pero, por exemplo, levo esa primeira competencia específica que se recolle. Non? Supónse o objetivo máis importante do bacharelato, comeza cunha afirmación que parece realmente un programa político de parte, indiscutible, que di: la Constitución de 1978 dio inicio a la etapa de convivencia pacífica y democrática más larga y duradera de la historia de España. Claro, xa diría para outro debate, pero ven a dicir este currículo que o resultado de tantas loitas pola democracia, do constitucionalismo español no século XIX, pois culminou na transición. Claro, históricamente é cuestionable que esta transición, a forma en que se fixo da reforma do franquismo, veña a supoñer a culminación dun proceso democrático, ¿no? Cando realmente non se pode entender sin todo o que pasou antes, ¿no? O alzamento, guerra civil, imposición dunha dictadura durante 40 anos. Bueno, tamén se reflite sobre o papel estratégico de España, desde ata a actualidade, concesións á dereita evidentes, evitar caer nunha imaxe singular da evolución histórica, referencias varias a evitar mitos e estereotipos como a lenda negra e despois outras cuestións máis xenéricas, ¿no? Pois máis lóxicas, a perspectiva de xénero, a defensa do patrimonio, etc. Vale, e como se poden chegar a estas competencias? Pois, como sempre, despois, a través dos saberes básicos, dos contidos, e aquí o que vemos é algo parecido, ¿no? É dicir, que comeza en liñas xerais as tablas de cruzas do Mediterráneo, a romanización, invasións bárbaras islámicas e chegando ata a actualidade, ¿no? Con presenza relevante de conceptos como a idea de decadencia ou a lenda negra. Vale, entón, como reflexión final, creo que temos que ser conscientes de que estes contidos de interpretación da historia de España non só son inútiles, non só son anticuados, carecen de valor histórico, sino que ademais son asociados a valores reaccionarios agresivos. Non sei se vos o percibir nas vosas aulas, unha percepción miña, de compañeiros e compañeiras, pero que nos últimos anos, coincidindo coa auxe de certos discursos de ultradereita, estes valores que parecían asumidos, superados, estánse recuperando. Non? E eu creo que o pensamento conservador está exacerbando as súas posicións. Non? Hai un libro recente dun autor asturiano, Pablo Batalla, que fala de los novos horas del nacionalismo español e ele explica como hai un rearmamento simbólico do españolismo. Non sei se vos sois conscientes, porque cada un vivimos un pouco na nosa burbulla, pero creo que hai moitísimas manifestacións, non? Desde as series promovidas por Televisión Española, Isabel, Carlos I, a inefable El Ministerio del Tiempo, da que habería moito que falar, ¿no? Tamén na música, hai un boom da novela histórica centrada na Reconquista e este tipo de os tercios de Flandes, tamén auténtica terzomanía, as obras históricas de revisionismo do pasado español en América, precisamente, ¿no? Hai unha moi famosa que debería chamarse Imperiofilia, realmente, e toda unha a revisión do papel de Hernán Cortés. Creo que nas plataformas estas audiovisuais chegou a haber 3 series simultáneas sobre Hernán Cortés e a conquista de México. Eu creo que un proceso realmente que, como sempre, non hai nada casual, todo ten relación, e isto vai acabar influindo no ensino, ¿no? E veremos, todos os mitos estes sobre os héroes, sabes? Por exemplo, hai unha recuperación así popular na cultura de certas figuras, eu estou seguro, e podes tomar nota dentro duns anos que en algún momento veremos unha serie de Blas de Lezo, porque en algún momento foi escollido como novo símbolo desa ultradereita, e seguro que veremos en televisión ou en cine algún tipo de producción. Vale, entón, como conclusión final, eu creo que a historia de Galiza debería servir para ter unha visión crítica do presente, evidentemente. Podemos pensar por que non así, podemos comprender perfectamente, sabemos que atención dedican os medios á historia, para que, como as elites foron responsables da nosa realidade política e social, e non podemos permitir que continúen a reescribir nas últimas décadas sobre o noso pasado e o noso presente. Hai unha frase moi famosa de Joan Fuster, da que sempre gustei, unha figura cimera da literatura catalá, que decía que toda política que non fagamos nós será feita contra nós. A mí gustaríame pensar que non é así no caso da historia, que non toda a historia que non fagamos nós será feita contra nós.
Mas, mentre resolvemos a dúbida, sí que teño claro que temos que continuar a facer a nosa historia, a defendela e a coñecela dentro e fora das nosas aulas. Iso era o que vos quería contar hoxe. Moitas grazas. Bueno, pois temos uns minutiños tamén para facer unha pregunta ou calquera cuestión que queirades comentar por aí atrás. Sí, chámase los nuevos odres del nacionalismo español. Los nuevos odres del nacionalismo español. Está nunha editorial pequena que se chama Trea, que é asturiana, é bastante interesante. Vai de iso, desde Carlos Tangana ata a serie de televisión, os videoxogos, os fanáticos da recreación histórica, que tamén hai por aí, e todas estas correntes que están aparecendo. Trea. Alguna intervención? Sí, é que así, completamente de acordo, que en terceiro deso están empezando a historia moderna, cando vos estás facendo literatura contemporánea, entón evidentemente non o deron nunca, e van a dar, cando dan en cuarto, pois, casa depende moito da iniciativa persoal do profesor e da capacidade que teña de chegar a eses contidos tan concretos, pero calculo que como máximo pois teremos unha clase ou dúas ao ano para falar deso, é dicir, en cuarto a historia comeza coa Revolución Francesa e chega ata a actualidade, non? E tens que falar dos procesos, a industrialización, o imperialismo, a descolonización, a Guerra Fría, a Revolución Rusa, como sempre, non? Temos uns contidos tan amplos que é imposible profundizar e como distí, non? En lingua galega, supoño que vos tedes que fazer unha introducción do contexto histórico tremendamente extensa para uns alumnos que non tiveron, polo menos, no currículo oficial ocasión de velo nunca ata ese momento. Sí, eu quería apuntar que o mesmo pasa nunha materia que está tremendamente reducida tamén na secundaria obrigatoria e no bacharelato é, bueno, unha materia en sí, pero que colle moi pouco alumnado, que é a historia da arte, e que por varias intervencións que xa saíron aquí é tremendamente importante. Páselle un pouco como a historia de Galiza, está
está como apéndice sempre, pero sin ela tampouco podemos entender a historia, porque, bueno, poñía Anselmo o exemplo máis claro que é a Catedral de Santiago, pero pasa con toda a historia da arte, é dicir, desde o inicio podemos ver historia da arte de Galiza como unha como algo importantísimo, non se explica unha cousa sen a outra, e os rapaces e rapazas que, bueno, falabas ti, nomeabas outra vez a defensa do patrimonio na nova lei, como van a defender o patrimonio se non coñecen os exemplos, se non se les mostra, bueno, toda esa riqueza que temos e todo o que, bueno, vai moi unido, non? Unha cousa coa outra, o descoñecemento, e pásanos un pouco o que decía a compañeira, que chega a segundo de bacharelato a eses contidos de esa materia, hai que explicarnos un pouco todo o contexto de novo, porque non o coñecen. A catedral non surxe da nada, basicamente, en Compostela, etcétera, etcétera, non? Unha reflexión tamén sobre esa materia. Ben, deixamos aquí entón. Vale, moi ben.